Centos de persoas rodearon o Xardín do Posío en protesta polas obras de reforma perpetradas polo Concello de Ourense, un novo arboricidio. Unhas obras que non se corresponden co proxecto inicial ideado polo Partido Popular cando compartían goberno co actual alcalde, cousa que non debemos esquecer. O proxecto orixinal contemplaba a talla de 2 árbores. Un recente informe de Misturas, a empresa que xestiona con dilixencias en igual as zonas verdes de Ourense, con accións tan fascinantes como podar árbores no mes de maio, estuda 16 árbores, que parece que terán un infausto final. O fascinante informe asegura, citamos, dichos ejemplares resultan inviables con el desarrollo del ámbito o bien su futuro se vería seriamente perjudicado por la ejecución de las obras por las que deben ser trasplantados, si resulta técnicamente posible, o bien eliminados, si su permanencia puede afectar en un futuro a la seguridad de los ciudadanos que disfrutan de esta zona verde. Houbo hormigonada. O Partido Popular, por suposto, continúa traballando polo ben de Ourense, aínda que non considerou axeitado enterarse de cal é o motivo da polémica. Por cousas, xa saben. O alcalde saiu ao paso das críticas co seu habitual cuñadismo, acusando a Asociación Amigas das Árbores de ser uns fanáticos de extrema izquierda, e mentindo descaradamente, cando asegura, citamos, que cualquier corte ou plantación de árbol es por necesidades técnicas ambientales. No noso humilde entender, que unhas árbores molesten nunhas obras non é unha necesidade técnica ambiental. Continuando co seu habitual delirio, asegura que, ademais, esta asociación pide arqueólogos. Os arqueólogos non nos pide a asociación senón a legislación vixente, pero o alcalde, xa se sabe, non está para seguir a legislación vixente. Iso é cousa de tiquismiquis. Ademais, esta delirante publicación en redes sociais contradí o que el mesmo dixo sobre esta cuestión hai semanas cando foi interpelado no Pleno Municipal de Ourense polo Bloque Nacionalista Galego. Na súa resposta asegurou que había árbores que cortar porque estaban enfermos e outros porque non molan as especies, aínda que levasen 30 anos plantados. A veciñanza asegura que van cortadas 25 árbores, algunhas centenarias. Por suposto, nada disto ten que ver con ningunha cuestión económica, e o feito de que o alcalde alcumase o concelleiro encargado do Departamento de Obras como el conseguidor non ten nada que ver con nada. Foi todo. Seguiremos informando.